Esta é a capela de Santa Minia na parroquia do Peso. A ruta ven por aí abaixo, acabamos de subir un camiño precioso con carballos e todas as follas, e agora continuamos por este tramo pequeno de camiño asfaltado e seguimos a ruta. Transcurre por aquí a ruta por estes verdes con musgo, con follas caídas, co chan almohadillado. É preciosa. E de paso investigamos outras rutas agora para febreiro. Mira que preciosidade. É unha pasada, unha paz. Fai fresco, pero non é un frío aí. Partimos do río Verdugo e agora imos pola beira do río Barbeira, que verte asa... Ui, que por aquí. Aí está o río, pero tiramos por aquí. Imos por este sendeiro e este é o río Barbeira. Aí hai unha ponte preciosa, teño que mirar no track se imos a cruzar ou non. Transcurre todo así por camiños preciosísimos de musgo, de follas. Hai agua evidentemente porque estivo chovendo. Esta é a ponte de San Lorenzo. E este peto de ánimas tan chulo de 1896, mira o símbolo arriba, e ten dentro os Reis Magos. Entendo que son os Reis Magos, a Virxe co neno e abaixo os Reis Magos. A ver, que barbaridade. E aquí ao lado esta figura. Aquí chamanlle o Pozo Negro. O Pozo Negro, pois non sei por qué, baixa a auga con moita velocidade, pero estreitiño, entendo que aí hai unha profundidade importante para bañarse. Seguimos a ruta. Preciosos musgos. Isto vai dar aí ao río Barbeita. Seguimos pola senda do río Barbeita, que é este. Aí ao fondo hai eucaliptos, pero aquí son os carballos. Están as follas todo no chan. A senda transcurre por este tipo de camiños, ás veces empedrados, ás veces baixa auga. Por aquí temos o ombrigo de Venus, que nos acompaña, os musgos, as cedras. Este é o muiño de Portasalto. As ruínas dun muiño. Aí. O regato da Barbeira e o muiño dos Carreiros. Cruzamos esta pontelliña. E o muiño, onde está o muiño? Oi, que precioso! Oh, que precioso, espérate. O muiño da Barbeita. A Barbeira. Bueno, y yo cuando me suena el despertador digo yo... Que camiño máis precioso.
pero bueno, aquí estoy. O regato da Breixa, mira con que suavidade baixa a auga. Está a xuntarse co outro regato. Estamos na beira da Serra do Cambo. Precioso, o camiño é precioso. Hoy está a Serra do Cambo. Íbamos camiño do Foso do Lobo, pero está bastante cerrado. Co cal nos quedamos aquí a comer o plátano. Por aí transcurre o Arbeita. Aí queda o regato Cambás, aí con as mini fervenzas, e aquí cambiou o roquedo completamente. Son rocas graníticas enormes. Sorpréndeme este cambio que non se daba hasta ahora. Estamos na Serra do Cando, máis pala non imos a ir, está o mirador das Tres Rías. E vamos. O muiño, co seu lavadero, co seu arroyo baixando. Onde vai? Temos que ver por onde vai a ruta. Estamos na Serra do Cando. Aí están as vacas pastando. Se deixaron as pegadas. Isto está aumentadísimo. Unha cruz. Probablemente da guerra civil, probablemente. Alá están as vacas. E aquí é, pois, un abrevadero. Aí están as formacións graníticas que víamos antes, porque por aquí estamos moito no alto. Xa non hai eses camiños de musgo paralelos ao río ou húmedos. Hostia. Del móvil, ¿no? Socio. Qué bonita son. ¿Cómo se van? No puedes matar. As vacas non se matan, matas os becerros. Que discretas e ordenadas se foron, mira. Perdona. Y luego, Que discretas e ordenadas se foron. Estaban no camiño e cando nos acercamos a elas baixaron. Aí están. Aquí viña diante de nós, aí van saltando o riachuelo. pues sí, son tiernitos. E toda a Serra do Cando para elas. Lástima de muiños eólicos. Está se oi aquí o ruído. Ala está a ría de Vigo ca ponte de Rande, con todas as montañitas. É fantástico, sí señora. No, é unha aventura que hai que... É alucinante de pedras de cuarzo que hai. Mira. Comió caliente. Y todos allí con bocata. Yo voy a ir al bar. Aquí no alto, unha lagoa
bikini para beber. Ahora están as pedras graníticas que vimos antes. Ahora está a ría de Vigo. Este é a Serra do Cando. El puente de Rande y la isla de Toralla. A isla de Toralla. E Antonio, que se ve? A ver. Preciosa. Preciosa ruta. Y con señalización de... É que fixestes varios... Aí abaixo imos a pasar por esta aldeita de Laxedo. Es que no entiendo nada de comida. Imos deixarse a... Pero no te enfades, joder. a serra esta. Ai, ai, ai. Este peto aquí en Laxedo, debaixo desta preciosidade de cruceiro, con Adán, Eva, a serpiente, é unha pasada de bonito. Con estas casiñas, cruceiro é unha pasada. Nos últimos kilómetros volvemos outra vez aos musgos, aos carballos. Nublouse un pouco agora. Bueno, aí tamén hai eucaliptos, pero é unha paisaxe preciosa. Vamos todo por aquí. Costa abaixo é unha ruta bastante fácil, moi fácil, O único que ten, bueno, é que nesta época hai auga, pero é fácil, de 18 kilómetros, pero fácil. Fácil de percorrer. Hai este cruceiro precioso, pero precioso. E o río Verdugo xa está aí abaixo. Deixamos todas esas colinas. O cruceiro ten debaixo unhas figuras moi interesantes. Aquí a Virgen e no outro lado o fillo. Ese é o río Verdugo. Moinho peto de ánimas, paso de poldras, pasamos outras poldras alá.